O conselleiro do Mar visitou a lonxa de Muros para revisar os investimentos en equipamentos portuarios. A axuda superou os 360.000 euros nunha máquina de xeo compacta, unha carretilla elevadora ou novos equipos de pesaxe. A lonxa de Muros recibiu hoxe a visita do conselleiro do Mar para observar de preto a execución dos investimentos realizados na instalación grazas ás axudas do goberno galego. Destinadas á modernización das infraestructuras e equipamentos portuarios, as actuacións consistiron na adquisición dunha carretilla elevadora, unha nova máquina de xeo, novos equipos de pesaxe, mesas e palets para a clasificación e exposición do produto e unha fregadora aspiradora. No caso de Muros, o importe supera os 340.000 euros nunha acción que para o Executivo Autonómico son fundamentais para axudar a confraría. Temos dunha inversión entre este ano e o ano que ven cercana aos 340.000 euros, inversións que foron neste caso pedidas pola propia cofradía, polo seu patrón, e que, bueno, en ese sentido, eu creo que colman as expectativas que en ese momento nos plantearon e seguimos abertos á hora de presentar novos proxectos. Ahora, en este mes de xaneiro tamén se levará adiante a presentación da nova línea de axudas por un total de 9 millóns de euros que se van a ofertar para este ano no que estamos e, polo tanto, bueno, en esta línea de seguir traballando demanda o sector, eu creo que é a mellor forma de traballar, a mellor forma tamén de seguir avanzando como eu creo que o estamos a facer desde o sector do Mar de Galicia. Dende a confraría aseguran ter cubertas as principais necesidades con estas compras, polo que aseguran que nun principio non solicitarán máis axudas económicas ao longo do 2025. Invertimos nunhas carretillas elevadoras, nunhas máquinas lavadoras limpias para limpar os pisos das lonjas e as lonjas, e despois temos un silo que necesitamos un novo silo na fábrica de hielo, porque esas fábricas de hielo por sí que son, non diría a ruína, pero casi. O que pasa é que son un servicio que temos que dar ás lonjas, pero realmente sí, sempre teñen problemas. De momento estamos un pouco cobertos por este ano, tampouco nos queremos meter en máis inversións das que podemos, estámoslo estudiando, pero de momento non temos pensado pedir agora de momento ninguna máis axuda. Asegura o patrón maior que o sector do mar non pasa polo mellor momento posible, polo que salienta a labor da Xunta e da Consellería do Mar por promover este tipo de axudas para os pósitos. As confradías dependemos moito da Consellería, estamos pasando uns momentos bastante críticos, tanto no marisqueo como en todo. Entón, gracias á Consellería que están aí, sempre nos botan a man. Sábese que calquera cousa, o mantenimiento tanto das lonjas como de todos os aparatos, das carretillas e todo o que temos, sempre teñen un mantenimiento, sempre se acaban, entón realmente sempre necesitamos axudas. Entón estamos agradecidos que nos dean as axudas. Volvo a dicir, non se está pasando ninguna confradía en Galicia dos mellores momentos, pero hai que ir luchando. Entón, bueno, o caso aquí é sobrevivir, facer o que se poda e pouco máis. Pola parte do goberno galego, Villares salienta as actuacións levadas a cabo ata o momento para promover o produto das nosas rías. E baixo esa línea foron cerca de 50 proxectos os que se aprobaron en este ano 2024. Proxectos que ao final o que buscan e o que conseguimos con eles é mellorar as condicións de traballo da nosa xente, das nosas cofradías, mellorar tamén a trazabilidade dos nosos produtos, dos produtos que poñemos no mercado. Bueno, son inversións que eu creo que son positivas para o sector e tamén, como non, para o consumidor. Os produtos que estamos continuamente a presentar no noso mercado son produtos de excelente calidad, produtos que veñen do Mar de Galicia e en ese sentido non podemos baixar a guardia.